tardes, o meu reconhecemento á xente que está pelexando contra este proxecto. Penso, que clase de persoas se encadean a árbores durante un mes, a beira do río, pasan fame, perden o seu tempo, dedican esforzos, etc. Eu creo que iso que pasa polas cabezas do alcalde de Sarria e as cabezas de moita xente do Partido Popular, que non entenden que esa xente que defende o ben común sen máis interese que ese. Sin sacar tallada para un e sin sacar tallada para os amigos. E vendo o que vemos estes días na prensa, comprendemos o que digo. Pokémon, Gürtel, Bárcenas, etc. Este é o xeito de facer política do Partido Popular. E é iso que está detrás de proxectos como este. Non lles entra na cabeza, entón pensan, serán de resistencia galega, estarán pagados polo ouro de Moscú. Non chegan a tanto, porque resistencia galega non se pode extindir tantas veces. Entón, incluso se acusan de ser radicais e violentos, como fixo o alcalde de Sarria onte. Intentan descalificarlos vostedes, pero non hai por onde atacarlos, porque están loitando con argumentos razoables. Porque non están buscando beneficio personal. Porque son cidadáns exemplares que queren que se xestionen as administracións públicas na procura do interés xeral e que se gasten os cartos de xeito racional e transparente. Por que lle damos tanta trascendencia a esta loita veciñal? Por que ten tanta trascendencia incluso a nivel estatal? Por que a loita da cidadanía máis consciente contra un sistema que saquea as arcas públicas a través de infraestructuras de dubidosa utilidade social? Porque simplemente o fin destas infraestructuras non é prestar un servicio ou dotar a sociedade de un ben, senón que o fin é o saqueo en sí mismo. Funciona así, nestes proxectos primeiro trátase a comisión e despois vese que proxecto se fai. Teño repetido en varias ocasións un informe da Comisión Europea que se manifesta que no Estado español hai que facer, antes de afrontar calquera inversión, un análisis de custo-beneficio que teñen en conta o custe de oportunidade. Sí, señores do Partido Popular, non creo que hoxe poidan vostedes falar e rebatir estes argumentos. Neste sistema, o modus operandi estaba xeralizado, tanto nas concesións de servicios, de abastecemento, saneamento, etc. Non me fagan falar con corruptores, con cómplices dos corruptos, con opacidade necesaria para facer estes chanchullos e non dar conta diante da cidadanía. Ou acaso é casualidade de que unha empresa de construcción civil pagase chofer e coche ao presidente da Confederación Hidrográfica? Ou é casualidade, ou é... Silencio, por favor. Señores do Partido Popular, eu sei que vostedes son moi do código binario. Xa pasou o tempo, nós creemos que xa pasou o tempo de botarse a culpa un só. Eu estou falando dun sistema do que participou moita xente. Me entende? Non sei se queren entender o que mundo vive. De que participou moita xente, vostedes, entre eles, e moito, saqueando. É casualidade que as grandes constructoras sexan donantes de diñeiro negro para as campañas do Partido Popular? É casualidade que durante 30 anos vostedes estense financiando con diñeiro negro para pagar os sobresueldos en Génova? É casualidade, non é casualidade. Esta loita é trascendente, porque é unha proba máis de que a cidadanía xa non traga con este xeito de facer política. Negocio para as constructoras mentras se reducen dereitos sociais. Cada vez temos máis claro que isto ten que cambiar, señores do Partido Popular. O sistema podre que vostedes representan ten que cambiar. Gamonal, Sarria, Portosín, algo está cambiando. A solución é a participación da cidadanía no goberno, a transparencia, a democracia radical, escapando dos ámbitos oscuros e opacos onde se pode gobernar contra o interés xeral, dotando de mecanismo de decisión desde o principio, diseñando o proxecto desde o principio, que é precisamente o que pide a plataforma, participar no goberno, para que vostedes non poidan manexar por detrás. A vostedes non lles interesa este modelo. Vostedes falan destas obras porque hai xente que se cree de boa vontade que isto é progreso, que o cemento é progreso, que facer política é facer a política do cemento, e o fan de boa vontade porque hai moita publicidade para convencer a esta xente.
Pero esta idea do progreso nunca se mantén con argumentos secundarios. Nunca se fai un estudio serio e previo das alternativas, un análisis de custe-beneficio. E xa para ir rematando, señora presidenta, nós creemos que é preciso mudar cara a outro país, onde se respete o patrimonio, onde se goberne para todos, onde nas institucións entren os cidadáns e se expulsen os corruptores e os corruptos. Queremos máis alamedas e menos pokémons. Estamos cos que se encadean para ser libres. Moitas gracias.